o día 1 de maio temos a carreira popular en Arteixo e gustaríame convidar a toda a xente posible para que puidera vir, participar, esperando que te un bo tempo, que non nos dé o sol destes días, que non nos veña a agua que tamén nos veu, un bo tempo xusto para correr, e animar a todos os nenos, pais e os corredores profesionales a que veñan á carreira de Arteixo.